Vimos de manter diversas xuntanzas coa Federación de AMPAs, con AMPAs de distintos colexios, vimos de analizar tamén ese protocolo da Xunta de Galicia e, dende logo, estamos moi preocupadas. Hai diversas AMPAs, non sei se o saben, na nosa cidade que están dimitindo, porque directamente a Xunta de Galicia delega nelas toda a responsabilidade. En este momento, a Xunta de Galicia, a Administración Feijóo, non pon nada. Non só non pon nada, sino que encima, en colexios como CEIP, Salgado Torres, quita. Cando máis necesitamos ese reforzo de docentes, cando máis necesitamos certezas, cando máis necesitamos seguridade, a Administración Feijóo quítanos esa seguridade. Agardemos que tomen nota, agardemos que se poñan as pilas, agardemos que falen coas familias e cos equipos directivos que están tamén moi preocupados por esta cuestión e que se poida empezar o colexio con todas as garantías e que poidan empezar tamén as nosas escolas infantís municipais en condicións de seguridade, desa seguridade que queremos para elas e tamén para as nenas e nenos que educan. E esas garantías non caen do ceo, esas garantías exixen planificación, exixen organización, exixen recursos e exixen, moi seguramente, tamén máis fondos económicos. Para nós, a etapa de 0 a 3 tamén é educación. Estamos xa cansas dese modelo de garderías. Vai moito máis aló de chupetes e pañais, señor Laje. Se queremos que ninguén se quede atrás, a mellor maneira de facelo é darlle a educación infantil o que se merece, que máis financiamento e que sexa unha prioridade. Queremos facerlle unha serie de peticións a este goberno local en relación coas escolas infantís, eses atrasos nos pagos das facturas e que están tendo repercusións importantísimas e, dende logo, hai que artellar solucións. Queremos tamén pedir que se garantan as necesidades económicas que vai haber a maiores, saímos da parte máis grave, pero estamos aínda nesa pandemia, pedir que se axilice o máximo posible as matrículas tamén das escolas infantís municipais. Empeza o cole de novo en setembro e ten que empezar ben.